Acordo entre o Concello de Barro e a Xunta de Galicia para construir unha nova depuradora para o municipio. Hoxe o alcalde e a conselleira de Medio Ambiente asinaron un convenio para levar adiante a infraestrutura orzamentada en 3,7 millóns de euros. Augas de Galicia chegará ao 80% do orzamento necesario. O 20% restante procederá das arcas municipais. No caso de Barro era unha prioridade, por un lado, pois pola situación na cal se estaba, polos vertidos, e, polo tanto, que eso supón contaminación nos nosos regatos e nos nosos ríos, pero, por outro lado, tamén porque o proxecto estaba perfectamente maduro, había todos os informes sectoriais necesarios. Hai xa 10 anos que o Goberno local impulsa a construción da Novedar. A instalación situarase no Carballal e absorberá as dúas depuradoras existentes de Santo Antoniño e da Portela. Permitirá ampliar o saneamento a todas as parroquias do concello. E logo, outra das cousas que tamén nos parece que é moi importante é a calidade das augas que se van a verter cumplindo os parámetros dos máximos estándares que son exigidos agora, porque eu creo que isto tamén vai contribuir moito a cuidar mellor o medio ambiente, non? A intención é que a infraestrutura este rematada no segundo semestre do vindeiro ano. Dará servizo a unha poboación equivalente de máis de 2.600 habitantes, con horizonte no ano 2044. Un proxecto considerado estratégico polo Goberno municipal. Toca xa comezar a licitación, que agardemos pois xa a parte do antes posible, que se presenten pois as empresas necesarias, que sempre son boas empresas, que son moi especializadas en este eido e, polo tanto, que no segundo semestre do ano 2026 xa estean todas as conexións realizadas. O próximo paso será sacar a licitación ás obras de construción. A intención é pechala nos vindeiros meses para que os traballos poidan comezar este mesmo ano.